A Xunta reforza a súa aposta pola conciliación cunha nova convocatoria de axudas destinadas a todos os concellos de Galicia para a posta en marcha de escolas infantís, dotada con 34 millóns de euros. Que a Xunta de Galicia vai a poñer en marcha unha nova convocatoria por un importe de 34 millóns de euros para que todos os concellos de Galicia que así o desesen poidan construir e poidan ampliar novas escolas infantís municipais. Queremos e pretendemos esa colaboración con todos os concellos de Galicia. A Xunta de Galicia vai a financiar esa obra porque é necesaria para ese concello continuar ampliando novas plazas, pero ademais de ampliar esa escola infantil, dende a Xunta de Galicia nos comprometemos a financiar esa gratuidade da educación infantil. A conselleira de Política Social, acompañada polo director xeral de Familia, facía este anuncio no transcurso dunha visita ao punto de atención á infancia de Lousame. Este servizo, xestionado polo Concello, conta na actualidade con 20 prazas, das que 15 están cubertas neste inicio de curso. É o primeiro ano, este centro ten 20 prazas, e o primeiro ano que hai 15, hasta agora quedaba xente fora, e procuraremos traballar para que a matrícula se siga mantendo. A gratuidade, que está genial, pois permite que os pais se adapten a horarios tanto en guarderías como en outros sitios que lle queden próximas e que lles cubran o servicio. A gratuidade universal da educación infantil vense sumar a outros programas enmarcados na Lei de Impulso Demográfico, como a posta en marcha de Casas Niño no Rural, a Tarxeta Benvida ou o Bono Concilia, que teñen por obxectivo facilitar a conciliación familiar nos primeiros anos de vida dos nenos.